Ben, a continuación vamos a pasar a... Eu sei que hoxe creo que vamos un pouco con demasiada... Foi unhas xornadas moi densas. Seguramente veremos como isto concluímos. Pois teremos unha vindeira reunión, ou mellor, falando solo do Nel Verde, ou xa miraremos como facemos. Pero, bueno, temos que ir avanzando. Dou paso á última presentación na que van a intervir María Norino Barrio Blanco e Arturo. Arturo xa interviu antes, que son da consultora Cuadernas. Eles fixémoslle un encargo de identificar fichas de proxectos falando con cada unha das alcaldías, alcaldes, alcaldesas, presidentes de Cámara, e ir aportando xa fichas de proxectos que puideran conformar hipotéticamente esas candidaturas futuras. Co cal, xa os deixo a eles para que brevemente nos fagan esa exposición. Vale. A todos, nos dice Lois, vamos a ir algo rápido porque nos dice Lois que necesita entrar a persoa que desde o Ministerio nos vai a falar de financiación europea, que supoño que é un pouco máis interesante para todos, e despois do reto demográfico. Por lo tanto, nos vamos vos contar brevemente que cando a nos nos chamaron e nos propuxeron este traballo, realmente pareceu-nos tremendamente interesante que houbera unha organización que quería contar de antemão a que saliran as convocatorias de fondos europeos con unha base de datos de cuáles son as iniciativas que querían no territorio. Nos pareceu tremendamente interesante porque nós, cando vamos a facer un proxecto europeo, cando vamos a presentar a unha convocatoria un proxecto europeo, atopámonos con esa problemática habitualmente. Ou, non, ou teñen só unha idea clara e hai que darlle forma e eso nos leva un tempo importante, ou ben non teñen ninguna idea e nos dicen, bueno, montai un proxecto e a ver como vamos. Polo tanto, recoller datos e telos, eu creo que é algo moi interesante e, sobre todo, vincularlos, é algo moi interesante que temos que facer respecto despois á presentación de fondos. É fundamentalmente porque no momento que estamos hai muchísimas convocatorias, está salindo unha cantidad moi importante de fondos europeos aos que presentarse, pero as convocatorias salen nun período moi corto de tempo e con un período moi corto para poder presentalos. Polo tanto, tedes que contar, e é moi necesario contar xa con un proxecto medianamente elaborado. Que nos atopamos aquí? Aquí atopámonos, ademais, con que tedes un territorio que é fabuloso para a cooperación transfronteiriza. Nos levamos anos traballando nesta zona, pero tamén noutras, e aquí o que se ve é que hai un gran afán de cooperación. Xa se traballa moito en servizos compartidos entre un lado e outro dominio. Por lo tanto, tiñamos tedes unha base moi importante para que o que nos dicía o Xío e Lois ao principio, de que hai poucos proxectos, hai pouco diñeiro de proxectos Interregno Miño, que aumente nunha cantidad moi importante. O que nos pidieron en primeiro lugar, bueno, pues foi que entrevistáramos os axentes máis relevantes do territorio do Miño transfronteirizo. En base a eso, pues, fixemos unha cantidad importante de enquisas a todos os alcaldes, alcaldesas, as presidentes de cámaras e outros axentes tamén do territorio. Que queríamos con esa recollida de datos facer? Fundamentalmente, vincular, saber que ideas se repetían, que eran moitas, as mesmas problemáticas tedelas a un e outro lado da fronteira e entre un e outro concello. Por lo tanto, había que ver cuáles eran, podían ir nun mismo proxecto, cuáles podían dar lugar a outros proxectos tremendamente interesantes, que nos atopamos cando facíamos as enquisas fundamentalmente con eso, que había ideas que eran tremendamente interesantes dende un punto de vista de cooperación transfronteiriza. E tamén tiñamos que vincularlas tanto a estrategia transfronteiriza do Miño como o plan de recuperación, transformación e resiliencia, como a outras... a outros plans que xa tedes no territorio, como é o PIC ou como é a RIS3 transfronteiriza. Por qué? Porque todos estes elementos, á hora de presentar un proxecto europeo, vos dan puntos. O sea, si a actuación que estamos solicitando, presentando a un proxecto, a un programa operativo, está vinculada a un eixe, a unha axenda urbana nos sitios nos que van a empezar a ver, xa vendes que agora vos vai a dar puntos.
a un plan de acción, a estrategia transfronteiriza, a ristres, eso vai valorar e vai puntuar máis o proxecto que presentades. Por qué? Porque, como decía moi ben Lois, e como oímos xa antes, hai muchísimas solicitudes aos programas, muchísimas. Hai eixos que teñen moitos beneficiarios que se presentan, entonces hai que priorizar. E fundamentalmente hai unha cousa que decía antes tamén Uxío, que é que os proxectos deberían ir a... os proxectos estruturantes teñen probablemente máis posibilidades de sair que proxectos individuales. É máis fácil que un proxecto estruturante con bastante cantidad e con bastantes accións teña máis posibilidades de ser aprobado. Entón, o que fixemos foi esa recollida de datos, o que fixemos tamén foi, xa vos digo, encardinalos cas estrategias e elaborar unhos modelos de fichas de proxectos. Ben, como vos acaba de decir, Ina, temos que ir moi rápido. Nos ora vamos a presentar un pouco ese traballo. Tiñamos tamén a intención de presentar a base de datos que dá resultado de todo isto, pero temos un problema ahora que antes funcionaba, ahora non, pero como tampouco tiñamos tempo, non pasa nada e así vamos a ir moito máis rápido. Non funciona, non a podemos enchufar. Da igual, si a vamos a ver moi por riba, nos vamos a parar. Olito, o que fixemos foi entrevistar a 44 axentes do territorio. Creo que, si non é coa totalidade de vos, prácticamente falamos con todos. Con xente dos GDRs, con xentes de turismo, que dicía Chao, de darlle voz tamén aos xentes que xa están presentes, e recollemos unha serie de iniciativas. Bueno, isto foi feito entre novembro do 2020 e febreiro do 2021, ainda que xa empezáramos a traballar antes e, evidentemente, continuamos dispois para tamén dar forma a esas propostas. Aquí era onde íbamos a abrir un Excel onde se iba a ver esas ideas que recollemos. Isto empezou como unha ferramenta de traballo para nós. A medida que íbamos facendo as entrevistas, dixemos o mellor xeito de organizar isto e ir facendo unha base de datos. Pero vimos o seu potencial, e o comentamos a xente da Deputación, e lles pareceu tamén moi interesante que isto fora unha ferramenta viva, unha ferramenta que les manexan, unha ferramenta na que poidamos ir introducindo novas iniciativas dos concellos, nas que se poida ir actualizando tamén a súa relación cos diversos plans, e que nun determinado momento, cando sala unha liña de subvencións, cando sala unha convocatoria de proxectos europeos, poidamos votar mandela e ver que proxectos ligados temos. Un pouco vos conto como estaba isto estruturado, vai a medida de cada concello que recollemos, a súa vinculación cos objetivos da estrategia do Río Miño 2030, a súa vinculación cas líneas, cas políticas tractoras, cas líneas de acción do plan de resiliencia, unha temática, que isto é algunha temática, pois turismo, cultura, etcétera, que é algo que vamos a ver agora un poquinho máis adiante, e que nos sirveu para ver o que dixo Uxío e Lois dentro dun primer momento, que hai, que sodes distintos ou diferentes, pero tendes moito en común. Tendes as mesmas problemáticas e afrontades os retos de xeito moi similar, o cal nos permite construir en conxunto. É algo que tamén, tanto Ina como a mí, estamos ahora dando, somos a capacitación sobre as axendas urbanas no territorio do Río Miño Transfronteirizo, e algo que os propios técnicos dos concellos tamén ven a hora de elaborar as diagnósticos e afrontar os desafíos, tamén se dan conta. Coinciden moitísimo, ademais. De feito, parte disto que os gañamos aí. Bueno, nesta base de datos, logo hai unha pequena descripción do proxecto, o estado, hai ideas iniciais e hai propostas máis elaboradas, xa cun orzamento, cun proxecto e demais. Todo iso temos aí. Porque había alcaldes ou presidentes que xa nos pasaba de xa tedes como moi elaborada a idea, xa nos pasaba de incluso un orzamento. Os documentos no que tiñan de máis ou menos aprobado, que tamén, claro, neses casos sí que contemplábamos ese orzamento. Esta base de datos, para facilitar esa búsqueda, despois está organizada en varias pestañas, por concellos, por líneas da ECT, por líneas do plan de resiliencia, por temática, por diversos elementos. Entre eles, outro, hai unha valoración que nos... a potencialidade, aí hai que entender que nos clasificamos esa potencialidade en función de si fora, de si tiña encaixa ou non, nun interreg. Hai ideas moi interesantes, pero que igual non encaixan tanto nun interreg. Exactamente. E hai ideas que solicitaban desmoitos que nin siquiera teñen un encaixe medianamente cercano no interreg, é dicir, que terían que ir a outro tipo de fondos. Pero bueno, a Diputación sí que xa vai a contar con toda esa base de datos. Esta é unha ferramenta que está nas mans da Diputación, que me consta que é unha ferramenta viva, unha ferramenta que queren seguir traballando e actualizando, e en conxunto evidentemente con vos, porque parte das iniciativas municipais.
Ben, un breve resumo. Recollemos 175 iniciativas, delas 73 tiñan orzamento, o resto, ¿no? E vemos que había máis nos galegos que nas cámaras portuguesas, pero por qué? Porque tamén nos galegos, por exemplo, unha rede de sendeiros, un galego normalmente me falaría de tres sendeiros, un portugués me falaría da rede de sendeiros do Concello. Non, esto un pouco por eso, ao final... Eso foi así, eso... Entendo que teña máis visións. No, que traballa de presente. Igual digo que teña máis personal. Igual podo dicir que teño máis personal tamén para elaborar os proxectos ou máis visión. Non me vou a meter nese charco con estes tamén momentos. De feito, vemos que con con menos propostas, o orzamento que nos achegaban as cámaras portuguesas era máis amplio que máis propostas pola parte galega. Tamén eles teñen outra dinámica de traballo que tamén concurren a fondos estatais, se teñen proxectos para fondos estatais. Digamos, somos, como en todo, somos distintos e complementarios. Ben, para resumir moi rápido, isto está tamén esa base, fomos organizando cousas que podemos ver, por exemplo, o turismo, eso que é un dos elementos que está presente, temos turismo xenérico, turismo deportivo, turismo termal, que comentaba tamén a alcaldesa de Salvaterra, e hai propostas a ambos lados, non? Pois, as cuestións que teñen que ver co turismo son o 21,7% das iniciativas que nos propuxeron. Cuestións ou outro, as sendas, esas sendas que ahora estamos relatando aquí como un elemento vertebrador, vos mismos o decides, cando recollemos esas sendas, están aí presentes. Temos o que nos chamamos sendas turísticas Beiramiño, que son estas que van pegadas ao río Miño, pero temos tamén sendas de mobilidade interna que articulan os diversos núcleos dos concellos e outras sendas turísticas que son esas transversais ao río Miño. Pois aí temos 41 propostas, o 23,4%. Bueno, este é un exemplo para que vexades que dentro desa diversidade, ao final o podemos resumir en 5 ou 6 elementos que son tamén que coinciden cos que presentaba Lois ao principio ou cos que podemos estruturar, non? Isto que nos vimos agora moi rápido, isto tamén o presentamos cas liñas de acción da ECT, que todas tiñan prácticamente en caixa, e co plan de resiliencia. E a partir de aquí fixemos unha serie de análisis conxuntos de organizar e propostas para... Eso é importante, ca estrategia da ECT, a ver, dai para atrás. Dá para atrás, sí, mira. Eso son as liñas estratégicas da ECT e o plan de resiliencia. Temos liñas de acción, cada un desas liñas de acción como encaixan e se resumen nos eixos. O gráfico de barras e o das liñas de acción, por exemplo, a liña de acción 2.2 é unha vinculada ao turismo, e o gráfico de tarta resume os eixos, que son un pouco, vai, do máis específico ao máis xenérico. Na base de datos tamén se dice cada un. Entón, en base a isto, e cando a partir de aí se poden xenerar estes proxectos. E a base de datos tamén vos vai permitir que podamos incluir, pois hai que vincularlo aos eixos que salgan agora no novo plan 21, 27 ou 23, 29 que falamos do Interreg, pois tamén podemos vincularlo a eso. Que temáticas saen? Que temáticas priorizan? Vamos, listamos pola temática, estemos aí. Ou sale algo do Ministerio vinculado a unha liña de acción dunha política tractora? Vemos que accións temos... Podemos listar cuáles xa tiñan deso. Isto tamén vos permite o que nos decían, que sigades presentando, non? Ideas ou que sigades presentando... Cualquier outro tipo de... Nutrindo esta base de datos e que sexa unha ferramenta para a Diputación, para a CT, para o conxunto dos concellos. Porque, por exemplo, que decimos aos sendeiros, os sendeiros solo como infraestructura ou solo como... Pois ten menos encaixa. O que decía Bruno está moi ben. Probablemente no novo Interreg, o programa operativo, o tema de saúde vai a ter moita pasta. Entón, no eixe, hai que vincular un proxecto... Ainda que o grande ou importante sean os sendeiros, hai que vincular accións dentro desa presentación dese proxecto, ca saúde ou demais, para que? Para que sea aprobado. Por exemplo, sendeiro se pode vincular a saúde, se pode vincular a natureza, se pode vincular hasta a mobilidade. A mobilidade. É dicir, hai que buscar... Que tamén vai a ter moita importancia. Queremos actuar sobre este espazo, temos que buscar os enfoques para poder actuar. Como vamos moi cortos de tempo, creo que temos que deixar aquí. Tamén establecíamos a posibilidade de socios. Pois, que como tampouco podemos entrar na base de datos e aquí nos paramos, aquí o que íbamos a dicir é que en base a isto
fixemos unha serie de propostas de que o que se nos dixo na Deputación é que isto que temos que traballalo outra vez de volta con vos, ou eles teñen que traballar de volta con vos e construir en conxunto, porque é algo que si estuvo presente desde que se nos propón este traballo, que é a participación dos axentes do territorio, non? Das vos voz e non impoñervos un proxecto, senón construir con vos proxectos. Estas ferramentas que nos permiten ver que realmente, en canto empezades a falar entre vos, ou a nos, aquí neste caso, como nese de unión, vemos todo o que tendes en común e todo o que se pode estruturar, como se pode organizar e montar, en vez desas actuacións illadas nos sendeiras ou actuacións illadas no turismo, montar unha rede de sendeiros, montar un plan de turismo cunha estrategia, cunha priorización de actuacións, cunha pirámide de produtos, etc. ¿No? Que tamén era un pouco o que señalaba Chao ao principio da xornada. Ben, importante o que comentaba el, todo isto está feito ca vosas aportacións, as aportacións dos alcaldes e das alcaldesas e dos presidentes de Cámara, e que isto é un instrumento vivo, é dicir, que cando vos entrevistarán el, mellor tiñades unha prioridade, mellor tedes outra, sempre cando que encaixe un pouco nestes eixos que les comentaron, ¿no? Nese sentido, eles, bueno, pasaron unha posible estruturación de candidaturas que podíamos, que vou plantexar así un pouco moi por enriba, porque xa vos digo que estamos, isto é unha aproximación, estamos aquí debatindo, falando, con tempo, porque as candidaturas saíran a finais de ano con sorte, e teremos máis reunións para ir consolidando as candidaturas, non? Pero, evidentemente, unha partiría da base da consolidación da marca turística que hoxe falamos, e creación de novos produtos turísticos, non? Unha vinculada ao turismo e a marca Río Miño. Outra, a rede transfronteriza de sendas, ou a Anel Verde, non? Podría ser unha candidatura respecto a Anel Verde que falamos antes. Outra, tamén podría ser un impulso á mobilidade suave no Río Miño, no que se meteran cousas como temos o tema das bicicletas eléctricas, temas de transporte fluvial, que estas tres vedes que son moi transferibles, porque estamos falando de mobilidade, de turismo, de medio ambiente, etc. ¿No? E outra sobre gobernanza e temas de eurocidades, ¿no? Implementación da estrategia, e outra sobre dinamización económica e de base agraria. Bueno, son posibles estruturas que a mellor podemos, o que falábamos, conformar unha única candidatura potente. Iremoslo vendo, nos iniciaremos tamén conversas con o goberno do Estado, dos dous Estados, e co goberno autonómico, no caso galego, para ver tamén como ven eles, non? Pero eu creo que por aí, bueno, te hostia, non sei que se engadir algo, Arturo, pero que vos pensades que se podría estruturar cada un de todos os proxectos que a nivel individual, sí, os concellos foron aportando. De feito, hai grandes proxectos e hai moitos proxectos que están interconectados, hai actuacións que se poden, por exemplo, das sendas, intercambiar, meter nunha, a eses proxectos logo vinculamos unha serie de accións específicas que poden estar en calquera deles. As sendas se poden actuar desde o punto de vista turístico, desde o punto de vista de saúde, de natureza, non? De a da mobilidade eléctrica, aproveitalo tamén para iso. Hai que ver onde están os fondos, aquí un pouco, sabemos cales son os vosos intereses. Hai que ver que eixes van a ter máis diñeiro e a hora de presentar un proxecto tamén tedes que ter iso en conta. Claro. O sea, temos que saber que socios vos son interesantes, ademais de vos. Bueno, con quen temos que contar, aparte dos axentes do territorio, se vamos a intervir sobre o río. Acabamos. Pois, Confederación. Lois, ten que darlle entrada. No. A media, non? A media, non? Há unha aportación, a ver, que alguén quere engadir algo? Ninguén comenta nada. Nada, pois eso, tenes esa base que xa pa outra. Eu quería, vou engadir eu algo, e hai unha cousa que o mellor nos supera. Eu, cando falamos aquí da recuperación e posta en valor da natureza e dos recursos, hai unha cousa que eu creo que a nos supera, evidentemente, os que estamos aquí, o local, non? Os gobernos locais, e é a situación ambiental do Río Miño. E eu tampouco teño claro que eso teña que ser suxeito a un interreg, o mellor ten que ir por o tío de financiamento, pero nos tiñamos que promover, de alguna maneira, como axentes do territorio, que haxa un gran proxecto de rexenerador ambiental do Río Miño. E iso non nos compete a nós, porque é algo que nos supera. E
estaréis de acuerdo, no sé en Portugal, pero desde luego aquí hay grandes proyectos de saneamiento de ría de tal. Hay gran proyecto de saneamiento de ría de tal. Saneamiento integral de ría de tal. Y no Río Miño no hay porque es transfronterizo. Seguramente si fuera todo galego, todo portugués, Miño habría un gran proyecto. Pero claro, por de acuerdo a todo el mundo, esto es una cosa que los comandantes a mí me comentan, porque hay problemas de contaminación, problemas de invasoras. Es decir, el río está muy mal, el río está muy mal. Y si pretendemos que siga siendo y tenga los valores que falamos esta mañana, es fundamental que esté a ver, ¿no? Entonces ahí estamos hablando seguramente de cosas de. Si me permites, de feito, nos recogemos ahí. Propostas de concellos que falan sobre EDAS, que falan sobre sistemas alternativos de depuración, sobre evitar canalización so río, sobre especies invasoras. Esos están recollidas nese Miño Natura, non nese posible proxecto, donde, como si tamén somos conscientes de que non é unha cuestión solo de concellos, que o que decimos, tamén pensamos en que outros axentes tiñan que estar involucradas. Non? Pois, claro. Entón, podes pensar na Confederación, en Patrimonio Natural, é dicir, Que o río Miño estea presente non quere dicir que o río Miño teña que liderar todos eses proxectos, pero si os pode impulsar, desplazar a pelota hacia arriba. Pasa a candidatura e dicen, che, sí, a ver, ya me la das hecha, bueno. Pues, claro, é máis fácil estar presente o río Miño, pero non. Estados, non? Que ten General de Costas, Confederación Geográfica, porque temos ainda problema, a particularidade de Castatui, Costas, e a partir de aí Confederación Hidrográfica. Entón, aquí teníamos que poner de acordo a Confederación Hidrográfica. Bueno, os comento unha anécdota super pavera, que me contaron os comandantes que o comandante de aquí ten un gran problema porque as embarcacións as motos de agua, as embarcacións de recreo, segundo unha normativa de, Marta está rindo, seguro que sabe do tema, segunda normativa de Confederación Hidrográfica non poden navegar. E segundo a normativa, unha barca, unha moto de agua de aquí ou unha barca que tal, pode subir o río, pero se o pilla un portugués, se o pilla un español, multa. Non, porque o portugués ten unha normativa e como é a Confederación Hidrográfica ten outra normativa. Entón, o comandante estuvo intentando explicarle a Confederación Hidrográfica, oye, que é un tramo internacional, e polo tanto, pero que non se lo he explicado, que é un tramo internacional, ao de Confederación Hidrográfica, non lo entienden. Ellos dicen que hai unha normativa de que nos ríos de la Confederación Hidrográfica non se pode navegar. Bueno, unha anécdota. ¿Queríais comentar algo? ¿Alguén quere comentar algo desto? Pues mira, tedes 5 minutos si queres comentar algo máis. Xa que ninguén fala. Ahora que vamos ahora así. Acelerados. nada, no, eu creo que simplemente unha cousa que non recalcamos é que igual este traballo solo é posible gracias ás aportacións dos alcaldes, que eso tamén é certo, ¿no? Que nos estuvemos recollendo por aí. Que hai o que sí. Que vimos tamén, claro. O enorme potencial que ten isto, porque nos, outra cousa que fomos facendo é este traballo, nos recollemos información de aquí e analizamos cas liñas, pero tamén buscamos fora. Buscamos nos resto do territorio Hipotec, no Potefa, buscamos iniciativas, ¿no? E vemos que as potencialidades que ten isto teñen moito, moito encaixe, e realmente non sabemos como é que só conseguimos un 6%, sí, ou un 2%, tenemos que facer algo máis. ¿Crees que por qué? Mira, o proxecto máis grande do Interreg, nos últimos Interreg, foi, sempre poño o mesmo exemplo, vou aturrar no mismo, Antonio xa se ríe, vou aturrar no mismo, que non teño nada en contra da nanotecnoloxía, pero o laboratorio de nanotecnoloxía de Braga, que foron, non sei, 15 ou 20 millóns de euros dunha atacada que comeu Interreg. Por qué? Querían facer un laboratorio de nanotecnoloxía, non tiñan como financiarlo, porque non habrá fondos de I+D ou o que sexa, e lle puxeron un equipo xestor transfronterizo, hasta aquí un profesor da Universidade de Vigo, como equipo xestor transfronterizo, trau. Pero é que o que temos é que buscarnos tamén a inteligencia para poder facer eso. E aproveitalo así. Decía Lois na primeira presentación que unha das cousas que había que facer era lobby. Pois, temos que ter as ideas e facer lobby. Sí, e facer lobby e tocar onde hai que tocar e buscar. Beneficiarios que ao mellor con pouco sean os que che den o proxecto. Claro, e buscar o socio, ti estás na fronteira, e tes ese valor. Eu non son de aquí, pero empezo vos a entender que levo un tempo aquí traballando, aparte que xa me vedes repetido aquí, levamos tempo con vos, xa son miñoto de adopción casi. E o que temos, temos os nosos, en parte gracias a Quieto Miño tamén, que foi o meu primer contacto coa zona, o que temos é que ter as nosas ideas e saber en quen apoyarnos, e non solos non podemos buscar uns socios que nos axuden, non? E traballar eso é difícil,
liderar ou impulsar non significa sempre ser o beneficiario principal. Entón, temos que levar as nosas ideas, porque hai xente que non ten ideas, e aquí temos ideas fantásticas, levar esas ideas cara arriba e que se apliquen neste territorio, que o que realmente nos interesa. O que se levou agora o máis forte, Lois nos vota. O CILIFO é un centro transfronteirizo de investigación de incendios forestales en Andalucía, 25 millóns. Claro, como entre Córdoba, entre Sevilla e entre todo. Unha cosa tamén importante seguramente a todos, os alcaldes, alcaldesas e tal, é que, independencia de que xa sabedes o que pode ir encaixándose, hai que ter os proxectos tamén. Sí, e iso claro. É cuestión dos concellos que vayan tendo, porque no momento en que tú encaixas a financiación, va a pasar o proxecto, porque sin proxecto non podemos... Non hai que ter só a idea, non? Bueno, pois moitas gracias aos dous.